O sábado ás e media da noite partiron cara a Dinamarca un grupo de alumnos e profesores do IES Lama das Quendas de Chantada. Estas imaxes que vemos son do blog da biblioteca deste Instituto Chantadino, en o que se pode seguir como está sendo a súa estancia nese país. Esta viaxe está enmarcada nun proxecto de coñecemento de outras culturas e para devolverlles a visita que fixeron o pasado curso os alumnos daneses ao Lama das Quendas os alumnos xa puideron ver moitas cousas. O Parque Tívoli, a Biblioteca Real, a casa onde viviu Hans Christian Andersen, observaron a escultura del pensador, os pazos reais e, como non, a Serea, o símbolo da cidade. O que xa chegou a Dinamarca foi o frío, e este motivou as primeiras curiosidades, xa que a xente sae a rúa e sentase nas terrazas a tomar algo cos fillos, tapados con mantas. Outra das cousas que chamou a atención dos chantadinos son os muiños de vento, como os que hai no faro, pero en Dinamarca está no mar. Os chantadinos foron recibidos pola directora e os alumnos que lles tiñan preparada a cea. Despois tocou deitarse cedo, pois a viaxe foi longa e o día siguiente tocou madrugar. A xer da mañá había que estar en pé. Cando volvan de Dinamarca falaremos con eles para que nos conten a súa experiencia. Mentras tanto, podemos seguir a evolución da visita neste blog, ou da biblioteca do IAS Lama das Quendas. boa estancia en dinamarca, rapaces.